Procedo a nomear unha violencia estrutural emocional contra as mulleres que hoxe se está vendendo na rede dentro dunha manosfera que lles dá tips para seducir e un sistema de mercado dos afectos e que as adestra a elas para soportar isto, para romantizalo e para chamarlle amor a esa violencia. Que sostén un mercado económico da estética, da enerxía masculina e feminina e dun lote de trapalladas. Vouna nomear porque a compaixón por eses problemas masculinos, a compaixón ten que ser o que nos move a mudar as cousas e non a calar e a soportar a misoxinia de sempre, pero hoxe moito máis silenciosa. Pedinlle a ChatGPT que me recuperase cousas que eu fun metendo aí, que fun vendo en Reels, que se venden como xusto seducción, que se venden como amor, que se venden como madurez feminina, e que son violencia estrutural. E cando falamos da xente nova, quede claro que esas rapazas e eses rapaces viven nunha selva e nunha especie de guerra dos afectos que explica moitas das cousas que nadie consigue explicar. Punto 1. Retirarse dunha relación sin explicacións ou retirarse emocionalmente, eses silencios correctivos, non é madurez, é violencia emocional. Porque xera ansiedade, rompe a seguridade da outra persoa e coloca en alerta permanente. Crea ansiedade patolóxica. Enferma a persoa. Punto 2. Volver como se nada pasase, sen responsabilizarse desas retiradas, non é amor, é control. Borra a experiencia da outra persoa, invalida o que sentiu nese abandono, porque é unha ferida de abandono, da que se fala tanto. Evita a reparación dun dano que se causou e mantén a outra persoa dispoñible á espera desa reparación. Por iso é control. Controla a outra persoa para que se manteña aí. Punto 3. Non definir un vínculo, non poño etiquetas, non che dou un lugar na miña vida, é violencia. Porque dispoñer do corpo, o afecto, a presenza de alguén, sen darlle un lugar, é usar a esa persoa. Non é liberdade, é manter o poder. A indefinición beneficia a quen non se implica e deixa a outra persoa en espera, dispoñible. É control. É un xogo de poder. Punto 4. Chamarlle intensidade á túa dor cando ti expresas malestar, cando ti expresas as túas necesidades humanas, non femininas. Se te chaman dramática, non te están describindo, están silenciándote. Intensa, dramática, exagerada, é un charo, é un cala charo dentro dun vínculo. É invalidación emocional. É desprazar a responsabilidade da súa incapacidade afectiva a ti. Cargándote con toda o sostén emocional dese vínculo
é que asumas os coidados emocionais teus e del. É violencia. Dosificar a atención, isto que na manosfera é como agora sí, agora non, para conquistarte, para que te volvas tola por el, mas ti, como moito, vas te volver tola e ademais vas sentir que estás tola. Dar a atención por anacos, agora sí, agora non. Desaparecer e volver. Non é misterio. É unha estrategia de manipulación emocional. Corresponde moi ben a ese narcisismo cultural. E se é manipulación, é violencia emocional. Crea dependencia. Non é conexión, é dependencia. Crea adicción por intermitencia. Non é amor. Punto 6. Facer que a túa ansiedade pareza amor. Hai millóns e millóns de reels dicindo ya rapazas que esa ansiedade por abandono, esa dor, é o indicativo de que é o axeitado. Aquí mantéñenas esperando. Non é amor, non é intensidade, non é conexión, é o teu sistema nervioso enfermo que vive en alerta constante. Non é que a volveches tola por ti, é que a enfermaches da ansiedade por separación. Punto 7. Facerte competir con outras mulleres, mencionalas, sen nome, que disto xa falei, sen historia, sen datas, é triangulación. Tamén corresponde a ese narcisismo cultural. É unha forma de violencia contra esas mulleres que non sabemos quen son e contra ti. É un charo. Como seas como elas, terei que lembrarche que és unha charo. Reduce as outras mulleres sin nome, sin data, que non se sabe quen son, a obxectos. E colócate a ti debaixo dunha avaliación constante de que non vas ser tan mala como elas. De que serás mellor e serás a escollida nalgún momento. Agora, de momento, o que vas ter é un vínculo sen nome. É un tipo que entra e sai da tua vida sen darche a ti un lugar na súa. Punto 8. Presentarse como un bo tipo, mentras te o desordenan por dentro. Que un tipo que pode parecer tranquilo, amable, racional, non berra, sí? É violencia emocional porque te descoloca. Esa intermitencia, ese vou, ese veño, ese non sexas intensa, desde esa especie de calma, non é un bo tipo, tranquilo e introspectivo. Volve a ser manterte baixo control. A violencia emocional non berra. Desármate, descolócate, desubícate e faite dubidar de ti. Punto 9. Non asumir consecuencias, marchar cando algo se volve serio, cando ti tes un problema persoal, e, pois claro, xa non nos podemos divertir tanto, xa, sí? Hai que responsabilizarse da outra persoa que ten unha vida, e lle pasan cousas, e se marchar, e volver, cando xa non hai que responsabilizarse de nada, non hai risco, iso non
non é amor, non é que se dou conta de nada. Iso é o medo que ten a ser adulto. É aceptar a vida como é. É aceptar que vincularse non é sempre un campo de rosas. Evitar a responsabilidade, tanto se fala de irresponsabilidade afectiva, é violencia, porque é a desatención. Vincularte sen atender as necesidades das outras persoas é violencia. É utilitarismo. É usar as persoas para o que che convén. Eses ciclos de home indispoñible, medo ao compromiso, apego evitativo que vemos unha e outra vez en Reels, é un ciclo de violencia. O evitativo, home indispoñible, non berra, non humilla e non che pega. Porque só precisa retirarse, volver, non nomearte, non definir nada e non pechar. Nunca che dá un lugar e nunca cho quita, porque non ten capacidade afectiva, porque vivimos nunha sociedade que infantiliza os homes, porque os infantiliza mentras lles dá o poder. Nunha sociedade de mulleres agotadas e homes vacíos, elas reparan, racionalizan ese desgaste psicolóxico dese cerebro que racionaliza, calan e responsabilízanse por elas e por eles. E eles non reparan nada, non nomean nada, non pechan relacións, nin as soltan emocionalmente, senón que van dunha noutra, cunha mochila chea de mulleres sen nome, as que non queren darlle ningún significado. E iso é violencia. Hai unha estructura que hoxe se queixa da pouca saúde mental dos homes, que nos pide que sigamos sendo nós quen coidamos. Os homes, a maioría deles, carecen de estructura afectiva. Non saben nomear o que sinten. Non teñen un relato emocional propio. Porque todos eses vínculos que nomean sen nome, sosteñen o que eles, en por sí, non poden soster. Se non saben amar, se non son quen de sufrir e recompoñerse, pero a quen fan dano é ás mulleres, isto hai que sinalalo e velo como un problema social. Porque vos vedesme a min con case 50 anos, pero eu estou falando de que a nosa rapazada está aí. Eu estou falando de que os rapaces hoxe están vacíos e enchen iso, sustéñeno con dopamina, con porno, xogo, calquera tipo de adicción. A ambigüedade, esa, das súas historias, non é un misterio, é un vacío emocional, afectivo que sinten. Que nace de non saber ver as mulleres como seres humanos e de non recoñecer as súas necesidades afectivas, de non facerse vulnerables, pero que leva a máis violencia. E para soster esa violencia, esas saúdes mentais e as mulleres caladas, temos unha industria de coach da seducción que dan discursos de poder, que os adestran en técnicas de desapego instrumental, onde eles mesmos se instrumentalizan para ser persoas sen empatía, absolutamente vacías, que os levan a ser violentos. E temos unha segunda industria que é a da muller desexable,
que te axuda a ser máis atractiva, a non ser intensa, unha vez máis, técnicas de desapego instrumental onde ti te instrumentalizas a ti mesma para soportar. É o mesmo xogo onde eles se instrumentalizan para exercer control e ter poder sobre elas, e elas se instrumentalizan para soportar iso caladas. A idea de traballa a túa enerxía feminina, que é faite un estereotipo, adquire un rol dócil, sumiso. As rapazas e os rapaces estánse instrumentalizando nun exercicio de autoescravitude que os desconecta totalmente da súa humanidade. Hai unha industria da anestesia, como o porno, e o consumo constante, o estímulo rápido, e isto é gravísimo. Gravísimo, porque aumenta cada vez a necesidade de intensidade que eles resolven con máis violencia, con máis control, con máis dominación sobre delas. Podemos, como a sociedade, entender o vacío afectivo masculino e non por iso xustificalo e permitir que o tapen exercendo violencia emocional sobre as mulleres. Porque a saúde mental masculina non se construe anestesiando o dano que iso provoca. Constrúese asumindo e responsabilizándonos como a sociedade diso, sinalando a estructura e sinalando, ademais, que hai unha xeración que se está criando e educando nesta auténtica guerra onde pode que sexan víctimas elas e eles, pero o sistema interésalle que eles sexan violentos e que elas soporten esa violencia. É a misoxinia de sempre, con novas formas. Iso é a nova violencia emocional que funciona, que opera dunha forma estructural. E que o digo así. Hoxe as nosas mozas e os nosos mozos son exactamente igual que as nosas aboas e os nosos avós, con novas formas. É exactamente o mesmo.